Este ano, como novidade, como ben xa dixeron, temos as impresoras multicor, non? Que podemos facer, bueno, pois pezas máis decorativas e, ademais, bueno, estas impresoras son as últimas que hai no mercado, son moito máis rápidas e, sobre todo, o que fan é que podamos producir pezas en moi pouco tempo sen ter problemas, non? Cada vez están as impresoras optimizadas para que nos teñamos que facer menos traballo con elas, non nos den problemas a hora de ter que reparalas, non? E tamén este ano traballamos coa realidade virtual, que xa traballamos o ano pasado, pero coa realidade mixta, non? Hoxendía, bueno, pois realmente nos podemos traballar e crear programas, pois, por exemplo, para decoración, non? Se poden dar moitos cursos, non? Pero saber localizar, saber onde están as necesidades do mercado laboral para poder ofrecerles e formar a persoas, eu creo que iso ten a súa importancia e hai que poñelo en valor. Eu creo que dende a mancomunidade, non agora, senón xa dende fai uns anos, se ven precisamente cumprindo ese objetivo, e iso hai que resaltalo, que ao final é o valor añadido precisamente deste programa de emprego, de programa integrado de emprego, sobre todo cando se cumplen estes objetivos que son a formación e a inserción laboral. Por lo tanto, noraboa, que aproveitedes o curso pois o máis e mellor posible